Bos días, empezamos. Bueno, rematada a reunión ordinaria do Consello da Xunta de Galicia, como sempre, paso a darlle conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. O primeiro, a proposta da Axencia Galega de Turismo, relacionado co importante auxe que está tendo a afluencia de peregrinos, por menos de peregrinos que piden a expedición do certificado da Compostela, que saben que o sistema é fiable, aínda que, volvo a insistir sempre, estimamos que entre mínimo unha terceira parte máis, un 30% máis, chegan a Santiago e non pasan pola oficina do peregrino, aínda así estamos nunhas cifras de récord, 235.000 Compostelas, un ritmo medio de crecemento, está medrando a un 15% respecto ao ano anterior, e, polo tanto, na Xunta de Galicia temos que facer todo o que este na nosa man para que os peregrinos teñan a mellor experiencia o seu paso por Galicia. E, ademais da cada vez máis salientable iniciativa privada que está surxindo para dar alosamento e acollemento aos peregrinos durante as diferentes etapas, existe, como saben, unha importante rede de albergues públicos que xestiona a Xunta de Galicia e que o que fixemos hoxe foi o xeto do acordo do Consello da Xunta foi licitar un novo contrato de xestión dos centros da rede pública de albergues do Xacobeo e serán 12 millóns de euros para os vindeiros 2 anos. Estamos falando dunha rede de 79 albergues para un total de, por decir ese número exacto, 3.592 prazas. Están presentes en todos os camiños recoñecidos oficialmente. E, polo tanto, estes 12 millóns de euros, insisto, para 2 anos, que despois terán un retorno calculado en aproximadamente, non chega, casi 2,9 millóns de euros ao ano polas tasas que pagan os peregrinos para alosarse, notablemente máis económicas que noutros establecementos, pero saben que se paga unha tasa tamén, habería, polo tanto, destes 12 millóns un retorno de ao redor de 6, que serían investidos o tamén do camiño, E, bueno, este contrato o que supón a xestión integral dos 79 albergues, por tanto, pagar o persoal, a limpeza, o mantemento, todo o que ten que ver para que os peregrinos estén perfectamente acollidos na rede de albergues públicos da Xunta de Galicia, ademais de toda a rede privada que está surxindo con moitísima forza, como decía, durante estes últimos anos. Por darles outra cifra, o ano pasado foron 260.000 peregrinos os que pasaron a noite nalgúns dos establecementos da rede pública da Xunta de Galicia. Por lo tanto, seguimos preparándonos para ese Xacobeo 2027 que estáse presentando coas mellores perspectivas vista a crecente afluencia de peregrinos destes últimos anos. Cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Presidencia, hoxe, dentro do programa SOGADE, que é un programa impulsado pola Xunta de Galicia para que rapaces de entre 6 e 16 anos podan practicar deporte, e a Xunta de Galicia faise cargo dos custos de practicar este deporte, do transporte ata os lugares onde se practica e tamén do seguro de accidentes obrigatorio que a Xunta de Galicia contrata para os 150.000 rapaces que na temporada 2023-2024 están incorporados ao programa SOGADE. Son 17 actividades deportivas diferentes, 39 federacións deportivas implicadas, por lo tanto, un programa de éxito que non deixa de medrar. En total, calculamos que o 60% dos escolares galegos participan en algunha das actividades do programa SOGADE. Por lo tanto, xa digo que son varias os recursos por diferentes canles que adica a Xunta de Galicia para a vixencia deste programa, e o que fixemos hoxe foi aprobar a contratación do seguro para estes rapaces e rapazas. Xa digo, ano pasado se incrementou nun 7% o número de rapaces e rapazas que acollidos ao programa SOGADE. Calculamos que isto vai seguir medrando e, polo tanto, son 3,2 millóns de euros o seguro anual que a Xunta de Galicia acordou iniciar a súa contratación para os máis de 150.000 rapaces inscritos no programa SOGADE. Cambiando de consellería e dentro das liñas política social agora, dentro das liñas que impulsamos dentro da Xunta de Galicia para facilitar o máis posible a autonomía dos maiores, sobre todo daqueles que deciden seguir vivindo na súa casa. Hai varios programas, un dos máis exitosos é o programa Xantar na Casa, que leva varias edicións
e o seu que acordamos foi renovar a contratación do servicio que a Xunta de Galicia, o Santar na Casa, desenvolve en colaboración cos concellos. Empezou con ao redor de 1.000 beneficiarios e agora o que queremos chegar con este... Ahora mismo están 2.500 persoas beneficiarias e queremos chegar con esta renovación que facemos da contratación a 3.100 beneficiarios durante os próximos 3 exercicios. Para elo, o programa, a contratación do Santar na Casa será de 8 millóns de euros anuais e, xa digo, supón chegar a 3.100 beneficiarios e colaborar, porque é un programa que faise en colaboración cos concellos con ao redor de 200 concellos, algo máis, esperamos que medre tamén, medran o número de beneficiarios e, por tanto, de concellos adheridos, en colaboración cos cales se desenvolve este programa de Santar na Casa. Ao final, supón, para que se faga unha idea, a día de hoxe, 17.000 menús semanais que se sirven outros tantos, bueno, a máis de 2.500 beneficiarios agora en máis de 200 concellos de Galicia e isto medra 8 millóns para chegar a máis de 3.000 beneficiarios nas seguintes edicións. Cambiando de Consellería, a Consellería de Medio Ambiente, o Consello da Xunta de Galicia acordou destinar 8,4 millóns de euros a un contrato para a xestión e funcionamento das 28 depuradoras de augas residuais urbanas que a Xunta de Galicia xestiona directamente en toda a nosa xeografía. É un novo contrato de asistencia técnica para o ano 2025 e 2026, xa que ahora acordamos a súa licitación, e ten novidade respecto ao que está vixente agora mesmo. Pois, por exemplo, pedimos que o beneficiario implante unha plataforma para monitorizar en remoto e en tempo real as 28 depuradoras, pois isto vai servir, por exemplo, para facer controis analíticos das augas, coñecer fugas casi en tempo real, en definitiva, todo o que permita facer unha diagnose e actuar de xeito inmediato, e tamén o beneficiario terá que facer propostas de obras que sexan necesarias para garantir un óptimo funcionamento das instalacións. Xa digo, 8,4 millóns de euros para actuar nas 28 depuradoras de augas residuais que están en outros tantos concellos, atendendo a un número ainda maior, pero que xestiona e sostén económicamente de xeito directo a Xunta de Galicia. Cambiando de Consellería, dous acordos. O primeiro ten que ver coas axudas que se engaden. Recordarán que no mes de... hai uns meses lanzamos unhas axudas extraordinarias para paliar a falta de actividade dos mariscadores afectados polas chuvias que houbera sobre todo no outono. Foron 550 euros por afectado e agora o que acordamos é tamén, ao que aprobamos hoxe, é adicar 420.000 euros para axudar as cofradías de pescadores e mariscadores tamén polas perdas que tuveron no último trimestre de 2023 a causa dos fortes temporais. O obxectivo é beneficiar a 73 entidades e a media que van recibir entre 4.000 e 20.000 euros por cofradía ou entidade que agrupe a pescadores e mariscadores. E outro acordo da Consellería do Mar, decía que eran dous, é o que ten que ver con os 1,4 millóns de euros que destinamos a unha nova edición de axudas para promover a formación dos profesionais do eido do mar, para facelos máis competitivos e tamén para garantir a remuda xeracional. Son axudas que van, en principio, tamén dirixidas a confradías de pescadores, asociacións profesionais ou cooperativas que se adiquen a actividades do mar. Incrementamos a cantidade, porque tiveron bastante demanda na última edición, e o que se pretende é facer cursos que estén vencellados desde formación, microformación que demandan os propios traballadores do mar para adaptarse a novas circunstancias, novas artes, novas maneiras de faenar. Tamén facer cursos de mariñeiro pescador para os que queiran orientar a súa carreira laboral no eido do mar, e tamén, por iso decía, que van orientadas á remuda xeracional. E despois hai tamén un apartado de obradoiros de temáticas concretas, competencias digitais, seguridade alimentaria, xestión ambiental, todo o que ten que ver con contidos moi concretos que tamén demandan as persoas que se queran formar. Na anterior edición foron 1.300 persoas as que participaron nestes cursos e agora aumentamos a dotación que chegue todavía a máis persoas. Seguimos no sector primario, cambiamos a Consellería de Medio Rural, hoxe ratificamos o acordo que se adoptara no seu día coa totalidade das forzas sindicais que teñen representación aos traballadores
que forman parte das Brigadas contra lumes forestais da Xunta de Galicia. En concreto, este acordo afecta aos que teñen contratos durante todo o ano, contratos os 12 meses do ano. Cales son os acordos que ratificamos hoxe? Pois que as quendas de traballo sexan rotatorias, que as jornadas diarias sexan de 10 horas e, salvo no caso dun lume que este en situación 2 ou máis graves incluso, aí, lóxicamente, todo este tema das quendas cedería as necesidades concretas. Pero, se non, as quendas serían rotatorias, 10 horas, descanso mínimo de 12 horas entre jornadas de traballo e gratificacións por cada hora extraordinaria ou un plus por cada 2 domingos ou festivos traballados. Por tanto, son melloras que vamos implantando no persoal das brigadas de extinción de lumes, tanto aqueles que tiñan menos tempo de contrato, aumentalo, de 6 a 9, de 9 a 12, os que teñen 12 xa facer estas medidas que, insisto, están consensuadas con todos os representantes sindicais e que hoxe o Consello da Xunta de Galicia ratificou de xeito definitivo para a súa entrada en vigor. Cambiando de Consellería, Consellería do Emprego, nas súas responsabilidades que teñen que ver co comercio, hoxe acordamos convocar unhas axudas de 1,2 millóns de euros para promover que os mercados e os concellos, porque faise en colaboración tamén cos concellos onde hai mercados, sigan impulsando a transformación e modernización das prazas de abastos que existen na nosa comunidade. Por lo tanto, os beneficiarios destes 1,2 millóns de euros serían ou concellos directamente, cando fagan as obras eles, ou asociacións de prazas de abastos. Ao final, o que se intenta é ir incrementando a calidade, que vayan entrando máis prazas de abastos no selo Mercado Excelente, que é un selo distintivo de experiencia e calidade nos mercados, e as axudas van dirixidas a reformar as instalacións, crear novos servicios, campañas de dinamización comercial, compra de aparellos, mostradores, neveiras, medidas de eficiencia enerxética, campañas para incentivar o consumo, todo o que ten que ver coa potenciación destes mercados tradicionais que existen todavía con moita forza en moitos concellos galegos. Cambiando de Consellería, Consellería de Economía, hoxe aprobamos declarar iniciativa empresarial prioritaria o proxecto de Berris Passion Sociedade Limitada, que se vai dedicar a cultivar, envasar e comercializar arandos ecolóxicos en Curtis, no polígono industrial de Teixeiro, no concello de Curtis. Vai ser un investimento de 20 millóns de euros para cultivar arandos nunha superficie cercana ao 1.000.000 de metros cuadrados, unha planta cultivo destes froitos e, aparte, construir unha planta agroalimentaria. E a previsión, xa digo, investimento de 20 millóns e a creación de 27 postos de traballo directos e 10 ou 12 máis de xeito indirecto. Produción 100% ecolóxica, producirán baixo a marca da Reserva Biosfera Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo, e a intención é que antes de 3 anos estea a planta en funcionamento, insisto, no polígono industrial de Curtis. Imos agora a Sanidade, un acordo que ten que ver dous acordos, perdón. O primeiro ten que ver coa licitación que hoxe aprobamos por 3,6 millóns de euros do novo contrato para o transporte aéreo de órganos adicados aos trasplantes nas dúas áreas sanitarias que agora mesmo fan trasplantes en Galicia, que son as de Coruña e as de Santiago. Son un contrato de 3,6 millóns de euros durante 3 anos. Entenderán que neste tipo de operacións é crucial o tempo de transporte dende que se detecte un órgano compatible ata que pode ser implantado. Por lo tanto, este é un servicio fundamental. E por darles algún dato das magníficas cifras, creo que é para sentirse orgullosos dos trasplantes en Galicia, nos primeiros 6 meses deste ano xa se realizaron 222 trasplantes, que son un 32% máis que no mesmo período do ano 2023, que se fixeran 168. E nestes 6 primeiros meses do ano, xa recibimos un total de 48 órganos que viñan de outras zonas de España. De aí a importancia fundamental, a parte do transporte, do traslado que se poda facer internamente na nosa comunidade, os transportes que se fan dende outras rexións de España. Dades algún dato máis, o principal incremento foi nos trasplantes de fígado, 47% máis, seguidos de pulmón, 39% máis, e os renais cun 31% máis. En cifras que, xa digo, en global son un 32% máis nos 6 primeiros meses do ano. E outro acordo en materia de sanidade é o que nos levou a darlle visto e prace a un convenio, é a primeira vez que se fai, entre o Sergas,
a USC, a Universidade de Santiago de Compostela, e a Axencia Galega de Coñecemento en Saúde para promover a carreira docente entre os profesionais sanitarios. Cal é o obxectivo? Pois conseguir que profesionais sanitarios se incorporen tamén, compatibilizándolo coas súas funcións sanitarias, a tareas de docencia, tanto nas diferentes facultades e escolas universitarias sanitarias que existen en Galicia, como tamén a docencia que fan os médicos que están en formación nas diferentes especialidades, os MIR. Por lo tanto, este convenio que quere impulsar as posibilidades e a incorporación destes docentes, para ello creará esa figura dun mentor que orientará e guiará os interesados na obtención das capacidades docentes. Tamén se impulsarán estadías de investigación en centros internacionais de prestixio para despois poder impartir docencia e facilitar a incorporación dos profesionais que fagan docencia a programas de doutoramento ou investigación. Penúltimo acordo en materia de vivenda. Saben que seguimos co obxectivo xa cumprido de impulsar nos primeiros 100 días 400 novas vivendas, nos primeiros 100 días de goberno, cumprido sobradamente, e chegar a 4.000 durante a legislatura. Por lo tanto, isto pasa por varios eixos e un deles é a rehabilitación de edificios para destinalos a vivendas en réximen de alugueiro, a maioría social, algunhas en venta, pero a maioría en réximen de alugueiro. Por lo tanto, xa digo que é unha das liñas, facilitar e apostar pola rehabilitación, especialmente en cascos históricos, onde hai moitas vivendas que teñen unha segunda vida en cascos históricos, que é a maneira tamén de darlles vida e evitar a súa degradación, e o acordo que tomamos hoxe por 3,2 millóns de euros é o de contratación de obras para rehabilitar 4 edificios e crear 14 vivendas de alugueiro social en 3 cascos históricos. No de Ourense serían 6 vivendas, no de Ribadavia 5 vivendas, no casco histórico de Tui 3 vivendas. Son 3,2 millóns de euros. Estes edificios que se van rehabilitar xa son propiedade da Xunta, Mercano Xabeiro do programa Resurbe, e, polo tanto, ora o que faremos é as obras teñen un prazo de execución de alrededor de 18 meses para, unha vez que estén rehabilitadas, dedicalas en réximen de alugueiro social aos que estén inscritos no Rexistro de Demandantes de Vivenda de Galicia. Último acordo, estamos moi preto do 25 de xullo, e como saben, nos últimos anos, o día anterior, o día 24, véñense entregando as medallas de Galicia, que é a maior distinción que entrega esta comunidade autónoma. Pois ben, facer un pouco de recordatorio, intentamos nos últimos anos especialmente seguir un eixo, un motivo que aglutina a todos os premiados. No 21 foron os recoñecementos sanitarios que combateron a pandemia da COVID, no 22, que era o Blano Xacobeo, fixemos unha recoñecementos que traballan pola difusión e promoción do Camiño de Santiago. O ano pasado recordarán que premiamos o patrimonio musical galego con 3 artistas destacadísimos. E este ano queremos poñer en valor o noso audiovisual, o audiovisual galego, que estáse convertindo cada vez máis nun portal cultural, artístico, tamén económico, cada vez máis, difusión internacional, e, polo tanto, cada vez máis estratégico e vital na difusión de Galicia, da nosa cultura, en todo o mundo. Por lo tanto, hoxe acordamos, o Consello de Xunta de Galicia acordou conceder as medallas de Galicia do ano 2024 ao actor Luís Tosar, a produtora Zaza Ceballos e a Academia Galega do Audiovisual. Todos eles creo que teñen motivos, consideramos, motivos de abondo para esta, insisto, a maior distinción que otorga a Xunta de Galicia, por tanto, por facer unha pequena referencia aos méritos, creo que solamente coñecidos, a Luís Tosar, sobre a presentacións dentro e fora de Galicia, dentro e fora das pantallas, intérprete de Cospeito, que ten chegado o máis alto a nivel nacional e internacional, un dos artistas máis recoñecidos e coñecidos galegos a nivel internacional, conta con 3 premios Goya, 2 premios José María Forqué e 5 premios Mestre Mateo. Por lo tanto, creo que os méritos son sobradamente coñecidos e recoñecidos. Zaza Ceballos, que é outro dos grandes nomes do noso audiovisual, produtora, escritora e directora, pioneira, además, unha das grandes pioneiras en mulleres no sector, comenzou a traballar na Televisión de Galicia,
para logo fundar no ano 98, hai máis de 25 anos, a súa produtora Zenit Televisión. A través da produtora sempre promoveu a igualdade entre homes e mulleres, difusión da nosa cultura, realización de proxectos moi importantes, películas biográficas sobre Emilia Pardo Bazán, Concepción Arenal, Rosalía de Castro, proxectora sobre Castelao e actualmente profesora de creación do mestrado sobre contido audiovisual na Universidade de Vigo. E a derradeira medalla, a Academia Galega do Audiovisual, alá polo ano 2002 empezou a súa trayectoria, polo tanto, a piques de cumprir 25 anos, aglutina guionistas, intérpretes, directores, realizadores. En definitiva, ten unha vocación de dar cabida a un sector cada vez máis numeroso, cada vez máis potente e cada vez máis referente. 500 asociados, leva moitísimos anos facendo un labor de divulgación, defensa e visibilización de todo o que ten que ver con o noso audiovisual. Bueno, unha das súas iniciativas de máis repercusión son, por exemplo, os premios Mestre Mateo que impulsa, como saben, a Academia Galega do Audiovisual. Por lo tanto, este ano quisemos recoñecer a trayectoria do audiovisual galego, creo que é un ano donde nos deron moitas alegrías, moitísimos recoñecementos, un ano tamén de moitísima proxección para proxectos futuros. A Xunta de Galicia intentou sempre apoiar este sector, que ademais, dende o punto de vista económico, é cada vez máis potente, e creemos que é un acerto e son merecidas as distinción estas 3 medallas Galicia que representan, creo que, o conxunto de moitísimos profesionais que se fan acreedores desta medalla. E estes son os temas principais dos que quería dar traslado, quedo, como sempre, a súa disposición. Bos días, presidente. Dúas cuestións. A primeira, o alcalde de Vigo dicía este domingo nunha entrevista na SER que o reparto de fondos europeos que estaba facendo a Xunta que era sectario, que favorecía os municipios dependendo da súa cor política. E, por outra banda, quería tamén preguntarlle as expectativas de cara a cita que está sendo nestes momentos o Consello de Política Fiscal e Financiera, se ten esperanzas de que se atendan os criterios que defende Galicia. Gracias. Bueno, pois mire, se o alcalde de Vigo cree que é sectario, había que decir que Vigo é de todos os concellos galegos o que máis fondos está recibindo dende os que distribuye a Xunta de Galicia aos concellos provenientes de fondos europeos, Next Generation, basicamente, que supoño que era o que se refería. Por lo tanto, creo que contéstase por sí solo. Eu creo que o alcalde de Vigo todavía se está adaptando a este novo clima que el mismo comprometeu, eu tamén, de intentar chegar a acordos coa Xunta de Galicia, deixar a confrontación sistemática. Bueno, creo que como se está adaptado todavía, a veces non lle sale ben de todo, pero supoño que irá millorando. Eu mentras digo que si cree que hai un comportamento sectario que non hai, sendo o Concello máis beneficiado, con diferencia, pois, en fin, creo que se explica por sí solo. E respecto ao Consello de Política Fiscal e Financeira, bueno, efectivamente, estáse celebrando agora mesmo, o seu Consello de Facenda non estaba na reunión do Consello da Xunta de Galicia. Bueno, veremos dos seus resultados e a intención é falar en serio dende o Goberno Central da distribución dos recursos que son de todos e, por tanto, a todos deben chegar falando, foi o que sempre pedimos. Por tanto, se isto é o que vai pasar no Consello de Política Fiscal e Financeira, o recoñeceremos, o aplaudiremos e seremos partícipes de todo elo. Si simplemente invitouse ás comunidades autónomas para ser convidados de pedra de repartos que se estaban previamente acordados con algunhas comunidades autónomas concretas, e o que se quere que sexamos unha coartada, pois, dende logo, o denunciaremos e non o consentiremos. Quero pensar que é o primeiro, creo que se é o primeiro, o Goberno acerta, e sairíamos gañando todos. Veremos. Presidente, dúas cuestións breves. Unha é que a semana pasada empezaron a constituir nas comarcas de Verín e a Limia unha serie de plataformas veciñais para pedir que unhas mineiras que solicitaban solicitudes para explorar se había litio nesas comarcas, que non se lles outorgasen, e indicaban que o Plan de Desenvolvemento de Dereitos Mineiros aprobado pola Xunta hai un mes podía ser a porta aberta hacia eles o que é un boom mineiro. Un poquinho a súa opinión sobre estas denuncias, se pode ser así ou non. E outra é respecto a que a semana pasada o Comité Intercentros da CRTVG e 40 organizacións fixeron público unha ILP que van poñer en marcha. Din que esa ILP contra o que eles califican o secuestro dos medios públicos polo goberno galego. Entón, a pregunta é que opina desta acusación. Gracias.
Sí, un momentinho, perdón. Bueno, a primeira, mire, eu descoñezo, efectivamente, quen son concretamente os promotores respecto á primeira pregunta que me facía, pero vou contestar o de sempre. Se temos recursos en todas partes, se están aproveitando as oportunidades e, por lo tanto, se Galicia ten potencialidades no aproveitamento dos seus recursos naturais, debe aproveitalas e, por lo tanto, as posicións a priorísticas de decir que aquí non se pode facer nada, que, insisto, sin coñecer estes promotores concretos. Pero, normalmente, os de sempre teñen as posturas de sempre, que é dicir, aquí non se pode facer absolutamente nada, non hai ninguna posibilidade de explorar ningún tipo de recurso que as cousas as aproveiten os demais. En outras comunidades autónomas, aquí prohibido facer nada. Eu, saben de sobra que non estou de acordo con iso, garanto en nome da Xunta de Galicia a maior rigurosidade o maior tratamento escrupuloso a hora de decidir se se poden explotar os recursos naturais, pero se hai un cumplimento da normativa e queda garantido a sustentabilidade e o respeto medioambiental e todas as normas que sexa preciso respetar e cumplir, de logo, as posicións que din, inda así, non se pode facer nada, nin volo plantesedes, creo que non son de recibo e creo que estarían facendo que Galicia se perdera moitísimas oportunidades que, insisto, noutros lugares sí que están aproveitando, e os mesmos que din que aquí non se pode facer nada son os que despois poñen de exemplo outros sitios onde sí que están facendo cousas. De logo, non estou disposto a toleralo e garanto a máxima rigorosidade, pero tamén garanto que imos aproveitar as oportunidades que podamos aproveitar. E respecto á segunda pregunta, bueno, en fin, a opinión dos promotores, a miña opinión é absolutamente contraria. Isto xa se denunciou varias veces, denunciou tamén en campaña electoral, e máis para algunhas forzas políticas parecía que era un dos leitmotivs da campaña, e xa se demostrou o resultado das eleccións, e eu volvo aquí a manifestar o meu escrupuloso respecto aos medios públicos galegos que actúan con independencia e, de logo, non actúan con ningunha instrucción deste goberno. Sí, bo día, presidente. Quería preguntarle se hai previsión sobre a data en que pode haber unha resposta por parte da Xunta a esa proposta de taxa turística do Concello de Santiago e, a priori, que lle parece o Goberno autonómico o que propón Compostela o que xa se suma tamén algún outro concello como o Grove? Grazas. Sí, estamos en contacto con o Concello de Santiago, ten unha proposta que, efectivamente, era o que pedíamos, por lo tanto, aí teño que recoñecer e agradecer que por fin teñamos un documento sobre o que poder pronunciarnos. Estámoslo estudando, o Concello, a alcaldesa, na reunión que mantivo comigo hai uns meses, quedara en que ese documento tería unha serie de circunstancias que serían tidas en conta, falo do consenso, polo menos de telo falado co sector, consensuado o máximo posible, adicalo nunha parte, polo menos na parte máis importante, a unha finalidade que teña que ver coa explotación turística da cidade, quero dicir, non simplemente fondos finalidades xeralistas, bueno, unha serie de cousas que estamos anunciando. Eu son consciente que unha vez que se nos presenta un documento, a Xunta de Galicia ten a obriga de pronunciarse. E niso estamos. Desde logo, eu xa dixen a alcaldesa no seu momento que tardaríamos bastante menos en responder do que o Concello de Santiago tardou en enviarnos a documentación. Por lo tanto, estamos nese estudio e outro concello, porque quero recordar que en Galicia existen 313 concellos e hai dous, nada máis, que un que claramente o grupo de goberno aposta pola taxa turística e outro que o seu alcalde se pronunciou sobre a posibilidade, nada máis que iso. Por lo tanto, non é unha opción mayoritaria, pero é unha opción que debe ser contemplada e a nos obriga. E eu volvo a insistir, se ao final fora para adiante, o que faríamos sería unha habilitación xeral para que despois cada concello que o desese poida establecer a súa taxa turística. É dicir, non sería unha habilitación ad hoc solo para un concello, sería unha habilitación que permitiría que despois cada concello, de acordo con as condicións que se puseran, poidera establecela ou non. Por tanto, estamos nesa análise dunha decisión que poderá supoñer ten a súa trascendencia e as súas consecuencias, tanto habilitala como especialmente para os concellos que decidan despois implantala. Por tanto, neso estamos. Iso non sabía outra pregunta tamén? Era esa, non é, non? Vale.
Sí, bons días. Os concellos, algúns concellos, sobre todo concellos do PSOE, a propia FEGAN, insisten en reclamarlle a Xunta as axudas, os fondos de axuda para o fogar, porque din que escasean, que hai concellos que están pasando bastante apuro económico para facer efectivos estes servizos, nomeadamente ahora a Coruña, que empezou a mandar cartas ahora pedindo cartos precisamente atrasados aos cidadáns coruñeses. Insisten en que a Xunta ten esta responsabilidade, a pesar de que diga que é unha responsabilidade do Goberno Central, que a día de hoxe non recibiron moitos dos fondos prometidos pola Xunta. E unha segunda cuestión que lle quería comentar é en relación aos pactos rotos que rompeu o señor Abascal co PP, porque quería preguntarlle a vostedes se considera que hai que manter canles abertas con Vox respecto á posibilidade de que se sigan gobernando conjuntamente noutros puntos ou noutras administracións. Digo isto porque outro día dixaba vostede claro que non era un socio fiable para seguir gobernando con él. Non sei se mantén esa postura. E unha terceira, antes de onte hubo o Congreso en Ourense, asistía a él o senador Xosé Manuel Baltar. Quería preguntar si van adiante as investigacións que hai xa abertas contra él e hai algún tipo de sanción, se cree vostede que debería deixar o seu cargo. Gracias. Sí, bueno, imos ver a primeira pregunta. Que quede claro, é unha responsabilidade municipal e que está na Lei de Servizos Sociais do bipartito, donde se di negro sobre blanco que este tipo de servicio é unha responsabilidade que teñen que prestar os concellos. A Xunta de Galicia, consciente de que os concellos por si mesmos non teñen capacidade económica para poder afrontarlo no 100%, ven axudando nunha parte moi importante, a parte máis importante de todo o global, os concellos para que poidan facelo. Eu recordo que no ano 2020 aumentamos un 24% a aportación para todos os concellos de Galicia, o cal é unha cantidade moi importante. O que é responsabilidade do Goberno, eu volvo a insistir, é que na lei que regula todo o que ten que ver coa dependencia, di que o financiamento ten que ser 50-50. Actualmente, casi 64% da Xunta de Galicia. Con que simplemente o Goberno cumprira a súa parte, o Goberno Central, poderíase facer unha subida moi importante que iría destinada directamente aos concellos. Xa non falo dos atrasos destes anos, 2.500 millóns de euros, os que se nos adevedan, e parece ser que non hai ningunha intención de pagalos, co cal se está incumprindo a lei. Simplemente con que a partir de agora o Goberno Central cumprira coa súa parte, poderíase facer unha subida moi importante que iría directamente aos concellos. Por lo tanto, eu lle pediría a FEGAN e especialmente a parte, porque tampouco é unha postura unánime de reclamarlle sobre a Xunta de Galicia, pero os que reclaman sobre a Xunta de Galicia que deberían reclamarlle o Goberno Central, e aí estaba a solución de todos os problemas, simplemente con que aportar a súa parte como está facendo a Xunta de Galicia. Como non podemos ter moitas esperanzas, nin isto, nin outras cousas, é unha necesidade, eu que me comprometín co presidente da FEGAN, o que, insisto, lle recomendo que tamén dirixa a súa reclamación ao seu propio partido, o que temos que abordar é unha subida progresiva durante estes anos, que supón moitos recursos, que, polo tanto, aquí hai que priorizar e ver que se atende, con que intensidade ou que nos atende con tanta intensidade para poder seguir asumindo as subas no servicio de axuda no fogar que, insisto, son consciente de que os concellos por si mesmo, por suposto os usuarios, non os poden afrontar un servicio que, por outra parte, cada vez incluye máis prestacións, como ten que ser, e, por lo tanto, se encarece. Non só son os números de usuarios, sino que cada vez o servicio é de máis calidade, con máis prestacións, e, por lo tanto, iso tamén encarece o precio, e creo que así debe ser, cada vez sumar máis prestacións. A segunda pregunta tiña que ver sobre Vox, non? Bueno, eu o que dixen, o manteño, é que neste asunto concreto da atención aos menores non acompañados, todo o que vimos a semana pasada, Vox, dende logo, demostrou non ser un socio fiable. Das cousas porque toda esta reacción ven despois das eleccións europeas. Eles saberán por qué, é fácil de imaginar, porque como insistiron moito os presidentes e presidentas autonómicos que gobernan en coalición con eles, xa se estaba producendo acollemento e aceptación deste acollemento con anterioridade, pero de repente esta reacción
surse despois das eleccións europeas. Por lo tanto, nesto demostraron que non son de fiar e eu volvo a decir, creo que se tomou unha decisión acertada, a única que se podía tomar dende os gobernos presididos polo Partido Popular, gobernos autonómicos e tamén dende o meu propio partido, co seu presidente a cabeza, esa para outros acordos concretos, eu volvo a decir o mesmo. Temos, afortunadamente, esa decisión ou esa valoración en Galicia non é necesario facelo porque os galegos decidiron darlle unha maioría que fai innecesarias estas coalicións en Galicia, e ademais saben que é un partido Vox que non ten representación prácticamente cero, un concelleiro en toda Galicia, e eu celebro moito que sexa así. E a terceira pregunta era sobre, perdón, eran tres. Sí. Bueno, mire, vai haber un suizo dentro de pouco, e eu alégrome moito de que o señor Baltar non este afrontando ese suizo como vemos que se están afrontando outros actuacións judiciais, descalificando os suíces, intentando amedrentalos, intentando, aparte, por persoas de moita responsabilidade, incluso o ministro de Xustiza, facendo declaracións totalmente fora de lugar. Vaise someter a ese suizo e veremos o seu resultado e veremos tamén cal é o tipo de sanción, se que hai, non o sei, por lo tanto, eu creo que ahora mesmo o que procede é esperar a que se produza ese pronunciamento judicial, a que se defenda no suizo e ver se hai algunha sanción, que tipo de sanción é para tomar decisións. Moi ben, moitas gracias.